Robo de película que tivo lugar neste hotel de Sanxenxo pasado domingo, cando dous ladróns caracterizados como membros da Garda Civil e compinchados con outras dúas persoas entraron no negocio e executaron o roubo. Coñecemos máis deste caso hoxe no Hora Galega. Tomenos como a Guardia Civiles abrir a porta de par en par, porque é o que acostumbro a axudar e o que faga falta. Eu creo que o que fixen eu fai no calquera, porque ven dous autoridade, porque se non abre polas buenas, se lo poden abrir polas malas. Cando abrín a porta, esperinos aquí eu dentro, non me salín para fora. E me dixeron que aquí que había droga. Yo dije, lo siento, pero yo no vivo de la droga, yo vivo de mi trabajo. Foi cando me dirigín a enseñarle toda a oficina, e unha máis que vin dous, pero eran 4. Entraron dous encapuchados. Levaron os cartos, a recaudación. Precisamente, casi 50.000 euros. Isto é como de película, que aquí de momento nunca tuvemos problema ningún. Me dá máis medo porque non sabes quen se vai chamar á porta. E agora xa viña con medo porque estaba o marido na casa, que se non abro. A verdad que sí, con medo. Con medo. Non é que nos leven o que teñamos, ainda é que nos dean un golpe. Eu sempre pensei e colaborei pensando que era Guardia Civil. Hasta que fomos ao primeiro piso, veuse unha luz de policía. En ese momento foi cando me din conta de que non eran policías, que eran pasantes ou ladróns. E xa me deixaron a marchar, a escapar. Quen vai saber que veñen disfrazados? Chegache aquí un tipo e péntanche da porta e miras que son dos Guardias Civiles? Pode que ti, pode que eu, pode que quera. A ver, además, este xe ten unha xente normaliña de todo, boas por veciños, joder, que tanto pode ser aí como pode ser nas nosas casas. Sei que, pola forma que fixeron, son moi organizados. Non sei quen son, a verdade non che podo dicir quen son. Hoxe tocou a min, outro día pode tocar a outro. Quero colaborar para que isto non suceda, se pode ser, nunca máis. Estar tranquilos e que che veñan a collerche dinheiro pola forza, despois de estar traballando, xuntando dinheiro, pois a verdade que é moi triste, falando así. A cousa, ainda dentro do que cabe, co desgusto, pois saleu ben, porque estamos salvos, estamos ben. Bueno,